Imos resolver neste vídeo as probas de acceso á Universidade de Galicia de Física do 2020. Entón, di o seguinte, a primeira das preguntas. Responde indicando e justificando a opción correcta. 1.1, para escalar unha montaña, podemos seguir dúas rutas diferentes, unha de pendentes moi suaves e outra con pendentes moi pronunciadas. O traballo realizado pola forza gravitatoria sobre o corpo do montañeiro, supónse que o montañeiro é o que sube, é A, maior na ruta de pendentes moi pronunciadas, B, maior na ruta de pendentes moi suaves, C, igual en ambas rutas. Bueno, evidentemente, a resposta é igual en ambas rutas, pero imos demostrar o porqué. Non, sabemos que o que hai un incremento da enerxía potencial, e ese incremento da enerxía potencial pois vai nos dar igual. Pero pensemos na montaña, de como é a montaña. Non? Entón, o que nos están dicindo é podemos subir unha montaña así ou podemos subir por unha pendente moito máis suave. Vale, supoñendo que temos a mesma montaña. Entón, que vai suceder por un lado ou polo outro? Por unha das ladeiras, non? Que é moito máis pronunciada que a outra. Entón, o que teremos será unha diferencia de enerxía potencial entre un punto e outro, que nos vai importar esa diferencia de enerxía potencial. Imos marcar con doble flecha, vale? Aí. Vale, aí tenemos esa diferencia de enerxía potencial. Entón, o que poderíamos decir é que como o campo gravitatorio é conservativo, despois imos demostrar. Pero o campo gravitatorio, por teoría que xa temos estudiado, é un campo central e conservativo. Eso quere decir, ao ser un campo conservativo, que o traballo non depende máis que da posición inicial e final, porque vai haber unha función que chamamos enerxía potencial. Entón, tamén se podría facer un poquinho máis complicado e pois facendo o rotacionar, pero non o imos facer. Vale, entón, ao ser un campo conservativo, o traballo para ir de un punto a B é a diferencia de enerxía potencial. É o incremento, a variación de enerxía potencial para ir de A a B. Vale, realmente, entón, ao ser o traballo igual a diferencia de enerxía potencial, o traballo para ir do punto A ao punto B vai ser a enerxía potencial final menos enerxía potencial inicial. Entón, é independente do camiño seguido. Ben, entón, que máis poderíamos facer? Con isto estaría a resposta á pregunta, pero bueno, por revisar un pouco a teoría. Sabemos que o traballo é o produto escalar da forza polo desplazamento, no? Que se produce. Entón, o desplazamento que se vai producir nun caso no outro, o desplazamento sería ese que temos aí. Da igual que o desplazamento fagamos por un camiño e polo outro. Por que? Porque en calquera punto o desplazamento, se consideramos un tramo moi pequeno dese desplazamento, o podemos descompoñer nun desplazamento para a dereita e un desplazamento vertical en calquera tramo. E que sucede co desplazamento cando, pois, supoñamos que este é o delta de R1 e este o delta de R2? Que sucede co desplazamento? Bueno, pois que hai un desplazamento, este de aquí, que vai ser perpendicular á forza que nós temos que exercer. Nós temos que superar unha forza que é o peso. Ben, pois nós temos que contrarrestar ese peso cunha forza que vai ter que ser dirixida cara arriba. Entón, aquí temos un ángulo recto. Ter un ángulo recto, xa sabemos que ese produto forza por desplazamento anularíase. Vale? Entón, só nos preocupa ese desplazamento en vertical. Se facemos a integral, poderíamos ver que ese traballo nos vai dar unha enerxía potencial, vale, que é integral da función peso polo desplazamento, vale? A función peso sería menos constante gravitatoria, masa do corpo que atrae, masa do corpo que é atraído, partido por distancia cuadrado, diferencial de R. Entón, como resolveríamos unha integral sinxela? Podemos sacar todas as constantes para fora, nos quedaría menos G, masa do corpo que atrae, masa do corpo que é atraído, e a integral, menuda curva integral que acabo de facer, aí facemos a integral outra vez. Integral de d de r
dividido entre r cuadrado, integral de r cuadrado, entre un punto A e un punto B. Ben, entón, isto quedará nos menos G, constante masa, por, e teríamos que valorar un partido por R entre o radio en A e o radio en B. Vale, e como vemos só vai depender desas dúas posicións, A e B. Bueno, enrolleme un poquinho, pero é para que teñades máis clara a explicación. Imos coa seguinte, co apartado 1.2, que nos di o seguinte. Unha esfera metálica cárgase positivamente atopándose en equilibrio electrostático. Dinos unha esfera metálica, non nos di unha esfera oca. Entón, bueno, pois supoñemos que temos unha esfera metálica. Consideremos esa esfera. Ben, e o que nos comentan é o seguinte, o que nos din é o seguinte. Vamos a poñela bonita esfera, aí está. Unha esfera metálica, xa temos aí. Entón, cárgase positivamente. O campo eléctrico será, e opcións que temos, non? Nos teremos aí unha esfera cargada positivamente. E nos di, será nulo no interior e constante no exterior da esfera. E no exterior, claro, é un pouco capciosa, porque o exterior da esfera podería referirse simplemente ao casquete exterior, o exterior podería ser este punto A ou este punto B. Polo tanto, se pensamos que pode ser calquera punto, teríamos que supoñer que esta non é correcta. Non? A opción B di máximo na superficie e nulo no interior, e a opción C di aumenta linealmente dentro do centro da esfera. Ollo porque este é o campo, é un campo eléctrico. Entón, teríamos que saber que a intensidade de campo eléctrico, vale, imola poder obter a partir do teorema de Gauss. O fluxo a través dunha superficie pechada vai ser integral a través desa superficie pechada, vamos poñer a superficie, do campo por o vector que nos indica a superficie. Vale, entón, eso poderíamos obtelo da seguinte maneira, non? Por integral diferencial de S respecto a S, xa tomando vectores, bueno, entón, ponemos aquí un módulo para poder eliminar os vectores, e eso nos quedaría para unha superficie esférica E por 4 pi por radio cadrado. E sabemos que o fluxo é igual a carga que está encerrada nunha superficie partido por a permitividade. Entón, de aquí obtemos que o campo eléctrico sería un partido por 4 pi epsilon e carga partido por R cadrado. Ben, como a carga distribúese únicamente pola superficie nun conductor, e é diferente que nun medio que non fose conductor. Entón temos que a opción que é posible é B máximo. Por que? Porque só teremos carga na superficie e non teremos carga no interior. Iso quere decir non hai carga no interior. Ben, de aí que teñamos decidida a opción B. Imos enseguida coa seguinte pregunta. A pregunta 2. Di responda indicando e xustificando a opción correcta. 2.1. Primeiro apartado. Sitúas un obxecto a unha distancia de 20 cm á esquerda dunha lente delgada converxente de distancia focal 10 cm. A imaxe que se forma é opción A, de maior tamaño, real e dereita. B, de igual tamaño, virtual e invertida, e C, de igual tamaño, real e invertida. Ben, podemos justificar a resposta de dous xeitos. Unha sería gráficamente e outra vai ser numéricamente. Imolo facer das dúas. Entón, gráficamente primeiro, ainda que aquí nos leve un pouquinho máis, non? Trazamos eixo óptico e debuxamos unha lente converxente. De acordo? Entón, aquí temos a nosa lente converxente. Ben, deberíamos medir un pouquinho as distancias focal obxecto e imaxe, pero, bueno, vamos a facer así un pouquiño show, e aí teríamos, non? F e F'.
E dinos que sitúas un obxecto a unha distancia de 20 centímetros á esquerda a unha lente delgada. Entón, vou situar, se estos son 10 centímetros, vale, a distancia focal son 10 centímetros, entón, bueno, pois outro tanto, co cal situaríamos máis ou menos por aquí, e situamos o noso obxecto. Chamámoslle I ao tamaño dese obxecto. Entón, que faríamos para o trazado de rayos? Bueno, pois bastante simple, non? O trazado de rayos faríamos, pois rayo que pasa polo centro da lente non se desvía, rayo que pasa polo foco, cando chega a lente sae paralelo. Ben, bueno, intentarei trazar o terceiro, ainda que non vos aseguro que saia ben. Rayo que entra paralelo ao eixo óptico, sae polo foco. Bueno, máis ou menos se nos xuntan aí. Ben, entón, imos representar a imaxe noutra cor. Aí temos a imaxe. Bueno, xa comprobamos que a imaxe é do mesmo tamaño, real e invertida, co cal a opción que teríamos sería C. Entón, esta sería o primeiro xeitos para justificalo. Ben, entón, escribimos como observamos no debuxo. Observamos no esquema. A imaxe é real, de igual tamaño, e invertida. Ben, outro xeito de demostralo sería facer o uso da ecuación para lentes delgadas, non? Entón, para lentes delgadas sabemos que 1 partido pola distancia a imaxe menos 1 partido pola distancia ao obxecto, podes poñer SI e SO, dependendo a nomenclatura que usedes, e 1 partido por F'. Ben, entón, como xa sabemos canto vale S e F', obtemos que 1 partido por S' vai ser igual a 1 partido por F', medio para a dereita co cal é 10, máis 1 partido por S e S é menos 20. Se sacamos denominador común, menos 20, quedanos aquí un menos 2 e aquí un máis 1, co cal nos queda menos 1 partido por menos 20, de aquí obtemos que S' igual a 20. Entón sabemos que si S vale 20 para a esquerda, negativos, S' valerá 20 para a dereita. Xa sabemos onde está. Ben, e agora imos calcular co aumento lateral, non sei como lle chamades, delta dL ou delta de grego, bueno, pois delta dL, imos chamar delta dL, sería a distancia imaxe partido por distancia obxecto. Entón, distancia imaxe 20, distancia obxecto menos 20, co cal o aumento lateral é menos 1. Isto quere decir que a imaxe é invertida é mesmo tamaño que o obxecto. E así teníamos respostada este apartado 2.1. Xecto. Imos agora ao apartado 2.2. De acordo? Vamos alá. Di, un protón e unha partícula alfa entran perpendicularmente no seo dun campo magnético estacionario uniforme de inducción B, describindo trayectorias circulares de igual radio. O cociente entre as velocidades da partícula alfa e do protón, V alfa partido por V protón, e, entón, ben, que é o que necesitamos? O que necesitamos é saber que cando unha partícula entra no seo dun campo magnético, bueno, pois dámonos igual, que sexa perpendicular cara adentro que para fora, isto a velocidade da partícula. Entón, de aquí sabemos que a forza de Lorentz ou forza magnética é igual a masa por velocidade cadrado partido por radio, masa por aceleración centrípeta. Entón, de aquí podemos obter que a forza de Lorentz é masa velocidade cadrado partido por radio. E o que imos despexar de aquí é a velocidade. Cancelamos ese cadrado con esta velocidade e xa nos queda que a velocidade é Q por B partido por M, que serían E multiplicado por R.
Non, entón o único que teríamos que facer sería sustituir estes valores que temos de radio, que é o mesmo, e de masa das dúas partículas. Entón, sustituindo na expresión V alfa partido por velocidade do protón, teríamos carga, que é a mesma, a carga, neste caso, a carga da partícula alfa, que é dúas veces a carga do protón, máis o campo magnético, a intensidade de campo magnético, inducción, que é a mesma, o radio, que é o mesmo, e dividido entre a masa da partícula alfa. A masa da partícula alfa é 4 veces a masa de protón que poñemos no denominador. Ben, a velocidade do protón sería a carga do protón, que é Q, protón, inducción magnética, radio, e como estaría dividindo, multiplicando arriba a masa do protón. Imos ver que se nos cancela, veremos que, bueno, inducción magnética, o radio é o mesmo, e o que nos queda é a carga do protón, imos a cancelar coa carga do protón tamén, e a masa do protón coa masa do protón. Co cal nos queda 2 partido por 4, que é igual a 0,5, que é o primeiro dos resultados que nos dan. Que sería este resultado de aquí, opción A. Imos enseguida coa pregunta 3. Vamos coa pregunta 3, que di, a primeira parte, nunha célula fotoeléctrica, o cátodo metálico ilumínase cunha radiación de 175 nanómetros de longitude de onda e o potencial de freado é de 1 voltio. Se usamos unha luz de 250 nanómetros, o potencial de freado será menor, maior ou igual. Ben, entón imos escribir a expresión que temos para o efecto fotoeléctrico, que nos di que a enerxía da luz incidente, despois escribimos expresión, sería o traballo de extracción máis a enerxía cinética máxima, ou se queremos o potencial de fregado, que será a carga do electrón polo potencial, imos poñer su F de fregado. Entón, esa enerxía da luz será H, constante de Planck, por a frecuencia é C partido por lambda, será igual ao traballo de extracción, como a célula fotoeléctrica é a mesma, o traballo de extracción será o mesmo, máis carga de electrón por potencial de freado que teríamos que situar en contra para que non cheguen os electróns. Entón, aquí obtemos o seguinte, dinos que o cátodo metálico ilumínase con 175 nanómetros e o potencial de frenado é 1. Entón, se facemos H por C partido por 175 nanómetros, imos poñer 175 porque nos dá exactamente igual. É igual ao traballo de extracción máis a carga do electrón por 1 voltio. Ben, e, sin embargo, no caso de que usemos unha luz de 250 nanómetros, será a constante de Planck por non sei por que aquí apareceu un igual, por C partido por 250 é igual ao traballo de extracción máis Q por o potencial de frenado que non coñecemos. Ben, que é o que sucede cando usamos 250? Entón, a enerxía da luz incidente é menor, vale? Porque temos incrementado o denominador, entón a enerxía da luz é menor, como o traballo de extracción é constante, eso quere decir que o potencial de frenado debe ser menor, debe diminuir. Entón, ese potencial de frenado, cando usamos 250 nanómetros, debe ser menor. Esa opción que teríamos que xustificar. E imos agora coa seguinte, que é a 3.2. Que nos di? Medimos o noso pulso na terra en repouso observando que o tempo entre cada latexo é de 0,80 segundos. Despois facemos a medida viaxando nunha nave espacial, a velocidade da nave espacial é de 0,70 c, sendo c a velocidade da luz no baleiro. De acordo coa teoría especial da relatividade, o tempo que medimos, e esta é a clave, o tempo que medimos. Entón, quen somos nós? Nós somos o observador inercial. Por ser o observador inercial, o tempo para o observador inercial non varía, independentemente da velocidade a que vayamos. Polo tanto,
A opción correcta sería 0,80 segundos. Ben, supoñamos que nos dixesen, con isto xa estaría a resposta da pregunta. Supoñamos que nos dixesen para unha persoa que nos observa desde a Terra, non emitimos unha luz. Entón, como veríamos esa luz? Bueno, pois no caso dun observador que fixo na Terra, e isto xa é fora da pregunta, pero bueno, nos serve un poquinho para revisar a teoría. Diríamos que o tempo que detecta sería a gamma por tempo que observamos nós, entón o tempo sería st sub 0 partido pola raíz de 1 menos v cuadrado partido por c ao cuadrado, entón quedaríanos pois 0,80 partido por raíz de 1 menos 0,7 c cadrado partido por c cadrado 0,7 ao cadrado. Ben, bueno, podemos facer esta conta e observar cal sería ese tempo, e ese tempo tería que ser, neste caso, maior que o tempo do observador que vai dentro da nave. E con isto rematamos esta parte.